el que siga a marcha, quiere decir, entre comillas, suba o que suba el nivel de vida. La reforma laboral de rueda con la altura de... Estamos reivindicando unhas pensións dignas, un pouco é para refrescar a memoria de que se estaba alirando a caixa das pensións, que levamos unos cuantos anos tamén que non se nos sube o IPC. A pensión cada vez se me vai máis pequena. Os, claro, que se jubilan agora, ainda, pero os que nos jubilamos xa fai 20 anos, pois a cousa se vai quedando máis pequena. Está casi no índice da pobreza, a pensión da media de Galicia. Se puidera andar o camiño con 1000 euros no bolsillo, o andaría máis alegre que con 400 euros. Teño 76 anos e nunca puden deixar de cotizar, porque era obriga, era unha obriga. Entonces tamén é unha obriga os que tiñan que facer e administrar esa caixa de diñeiro que nosotros fomos acumulando e que parece que se está esgotando. O carto está ben no pueblo,